Hoxe imos falarvos sobre o clima. Sabedes que é o clima? O clima é un conxunto de condicións atmosféricas que temos nun lugar durante moito tempo. Non é o que acontece nun só día, senón o que acontece durante moitos anos. En Galicia, o clima é máis húmido e chuvioso, mentres que en África hai moito calor e menos choiva. Hai moitos factores que modifican o clima. Un deles é a distancia ao ecuador, que os lugares que están preto do ecuador teñen unhas temperaturas máis cálidas e os que están máis afastados son máis frías. Despois temos o relevo, que, por exemplo, nas montañas teñen unha temperatura fría porque son lugares máis elevados. E, por último, temos a proximidade ao mar, que é os lugares pretos do mar que teñen unha temperatura suave todo o ano porque o mar fai que as temperaturas non sexan moi cálidas no verán nin moi frías no inverno. No planeta temos diferentes zonas climáticas e diferentes climas. Sabedes que hai zonas onde sempre vai frío e outras onde sempre vai calor? Pois isto ten algo que ver coas zonas climáticas. Que son as zonas climáticas? As zonas climáticas son as distintas áreas do planeta que teñen un tipo de clima parecido. Podemos dividir as zonas climáticas en tres grandes zonas: zona cálida, zona temperada e zona polar. A zona cálida está situada alrededor do ecuador. Nestas zonas o clima é moi quente durante todo o ano. As zonas temperadas están situadas entre os trópicos e as zonas polares. O clima non é ni tan quente ni tan frío, hai distintas estaciones. A zona fría está no Ártico e na Antártida, e ali o clima é moi frío durante todo o ano. Sabíades que existen moitos tipos de climas no mundo? Algúns exemplos son: o clima ecuatorial son quente e húmido con moita choiva. O clima mediterráneo son climas suaves e secos no verán e chuviosos no inverno. O clima polar é moi frío e sen moita choiva. Agora quero falarvos dun tema moi importante, o cambio climático. O cambio climático é o que pasa cando o clima dunha rexión cambia de forma significativa. Isto ocorre porque as persoas estamos facendo moitas cousas que prexudican a natureza, como a contaminación e a destrucción de bosques. Isto fai que o clima cambie e que cada vez a temperatura do planeta sexa cada vez máis quente. Como podemos axudar? Para loitar contra o cambio climático podemos facer pequenas cousas na nosa vida diaria. Reducir a contaminación, por exemplo, utilizando menos plásticos, aforrar agua e enerxía. Plantar árbores para axudar a manter o aire limpo e utilizando transportes que non contaminen. Agora que xa sabemos as diferentes zonas climáticas e os climas que existen no noso planeta, é importante lembrar que o clima afecta moito na nosa vida diaria, a natureza e aos seres vivos. É fundamental coidar o noso planeta para que todos os climas se manteñan en equilibrio. Quero que todos pensemos na importancia que ten coidar o noso planeta. O clima é algo que nos afecta a todos e todas, e se facemos pequenos cambios todos, podemos mellorar a situación. Coidar o clima é coidar a nosa casa.